Unha das características principais que temos é que mantemos a geada, é unha fricativa moi aspirada, unha geada moi suave, e despois temos como, por exemplo, en canto ao léxico, temos palabras ou términos que xa non escoitas en moitos sitios, por exemplo, temos o mantemento do eixo adverbial no adverbio de tempo ontes, aquí nunca dicimos onte, dicimos ontes e antontes, atrás, en vez de atrás. E despois temos palabras como que xa casi non se escoitan, aquí tampouco, pero algunha xente ainda as mantén, como deligras ou celigras, con geada, que son as cóxegas. En terminoloxía característica, pois aquí o raposo e o golpe, mantense iso, os felgos, non os fentos. Despois mantense moito, que así como outras zonas de Galicia xa se perdeu, a alternancia vocálica nos verbos da terceira conxugación, é dicir, aquí a xente sobe e dorme, non sube nin durme. Temos un i enclítico cando vai o pronome, por exemplo, non decimos sinto, sino sintoio. Metemos aí un traio, metemos aí un i, facemos a terminación, pois é meu irmá ou miña irmá, en a ou e a. Ou as palabras matadas en n, nunca lle mantemos o n cando facemos o plural, decimos cas, pantalós. Aquí, por exemplo, algo está a carón é que está no chan, cando normalmente estar a carón de alguén é ao lado de. Pois aquí, cando estás ou especificas moito, está o teu carón, pero se está a carón é que está no chan. Despois, nos adverbios do lugar, pois aquí é raro escoitar, o típico é acó e aló, aquí acá e alá non escoitas. Mantemos o ti, que cando xa chegas á zona ortigueira xa pasamos ao tú, no pronome da segunda persoa. Tamén se mantén moito, por exemplo, aquí diferenciamos moi ben no pronome lle, lles, dicir, déullelo, e cando nunha parte importante de todo o territorio galego é deullo, sexa singular ou plural. Aquí mantémolo de deullo e diferenciámolo con déullelo. Mantemos moito, que iso sí que é curioso, porque además mantén incluso xente nova, a posición do pronome entre a preposición co infinitivo, en vez de para facelo, para o facer, para o dormir ben, que dicir, metemos o pronome diante. Mantense o galego, ainda somos unha zoa maioritariamente galego-falante, pero si eu noto, sobre todo, na xente máis nova, nas pequenas e pequenos, eu teño un fillo de 22 anos e noto a diferenza entre as compañeras e compañeiros del e os que agora teñen 6, 7, 8 anos. Pois como no conxunto do país, vai a menos. Segue sendo maioritaria, quer dizer, na escola a maioría dos nenos e nenas seguen sendo galegofalantes, pero a porcentaxe xa baixou. Se antes podíamos estar tranquilamente superar o 90%, agora mesmo eu creo que o 80% xa é difícil de manter. Ti a unha persoa maior podes escoitar no canto de socato, a un neno ou a unha nena xa non lle escoitas eso, xa é de repente e en vez de. Xa non se manteñen esas expresións propias da nosa lingua. Xa, a mellor, si é certo que hai xa un maior castrapo, o castelán está máis metido, pero, sobre todo, notas que hai unha sustitución das formas máis diferenciadas nosas, xa están máis as comuns. A ver, é normal que na convivencia de linguas haxa unha interferencia, iso é normal. O problema é cando a interferencia é tal que asoballa, ese é o problema.